Quedamos miras, vello. A que andades, negros? Negros? Como? Teste que marchar de aquí, antes de que me arrepinta. Ese é o que tes que fazer. Nunca vos cruzastes con alguén ao que non lle deberiades tomar o pelo? Ese son eu. Pero estás pirado, márchate de aquí antes de que che dean ese cu blanco e arrugado. Que? Está pirado. Subo ao coche. Espera. Para, tranquilo, tranquilo. Subo ao coche. Agora mesmo. Así se fai, vello. Cala, mona. Que parvada é iso de irmán? Estes de aquí non queren ser os teus irmáns, e non me estraña, así que marcha de aquí antes de que che dea unha torta, ben merecida. Coidádevos. Ti tamén. Si, señor.